O 200 aniversario da celebración de San Fidel en Carril trae consigo neste 2017 algunha novidade, tal e como explicaba o responsable do festexo esta mañá aos medios. Temos unha novedade que é a procesión da Virgen de Cortegada, como se fixo fai 200 anos, que é, nós facemos o traslado o sábado, vamos a levála para Cortegada, que temos permiso de Illas Atlánticas, e o domingo pola mañán, a partir das 11, baixará a imagen do apóstol en procesión aquí ao muelle, e en canto chegue é cando sale a Virgen de Cortegada para Carril, e logo xa facemos o traslado para a iglesia, como se fixo daquela. Tradición e devoción mestúranse en Carril para honrar a San Fidel no seu día grande na localidade de Arousá, na que posteriormente a procesión o arzobispo de Santiago oficiará unha misa. Aquí para a terra, e despois ás 12 será xa cando se celebre pois a misa de San Fidel, en honor a San Fidel, como todos os anos, pero claro, vai ser unha misa especial, ven o señor arzobispo de Santiago a celebrar a misa. Orquestras e actividades para os máis pequenos completan o cartel da Festa de San Fidel en Carril o vindeiro fin de semana. A presentación desta celebración acudiu o edil de Cultura, o alcalde de Vilagarcía e diferentes membros da organización. Tendremos un concerto especial da banda de música, que xa falamos co director, e vai facer un concerto especial do 200 aniversario aquí na plaza, que polo que me comentou vai ser unha cousa moi bonita tamén. Tamén haberá tempo para o esparexemento e todos aqueles que gusten da música das bandas poderán presenciar a Banda Municipal de Vilagarcía en Carril.